Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Susana Vales, que é a presidenta de Mudare. Bos días, Susana, gracias por vir ata aquí. Bo día, María, graciñas a vos por convidarnos. Nada, sabemos que Mudare é unha asociación pedagóxica, non sei, que loitades por mudar a educación. Sí. E quería empezar preguntando, mudala cara a onde? Mudala cara a onde? Que pregunta tan interesante. Pois mira, para nós agora mesmo hai unha palabra clave que é rehumanizar a educación. Baixo o noso punto de vista está moi deshumanizada. Sen dúbida, os nenos e as nenas son os grandes esquecidos desta sociedade da inmediatez, na que o ritmo é moi rápido, que non é precisamente o que precisa a infancia. A infancia precisa de ritmos lentos, de ser escoitada, de ser acompañada. E agora mesmo, pois, ese é o noso obxectivo máximo. Rehumanizala de que forma? Como facedes? Pois, nós agora temos como dúas liñas prioritarias de traballo. Por unha banda, organizamos formacións, tanto para docentes como para familias, para, digamos, que coñezan, non, cales son as necesidades da infancia, cales son os seus dereitos tamén, porque hai uns dereitos da infancia que están moi esquecidos, aínda que vivamos en países desenvolvidos, sí, están moi esquecidos. Por outra banda, tamén damos nós esa información a través dun podcast. Actualmente temos un podcast mensual. Damos esa información, digamos, xa un pouquiño máis encauzada, non? En diferentes temáticas. Cada mes imos variando as temáticas para que as familias ou para que as mestras e mestres, pois, digamos, poidan ter un acceso máis directo, non? A cales son non só os nosos ideais, senón tamén, digamos, como o ABC de como acompañar a unha criatura. E como sería? Cal sería ese ABC? Como poderíamos empezar? Pois mira, se nos diriximos cara aos dereitos da infancia, que son orixinarios dos anos 80, imagínate, hai dereitos que agora mesmo están un pouquiño collidos con pinzas. Por exemplo, o dereito ao xogo, claro, todo vai moi rápido agora mesmo. Entón, os nenos e as nenas teñen tempo a xogo libre, a xogo non dirixido. Pois a maioría dos nenos e nenas non. Quizáis no rural hai algúns afortunados que sí, aínda teñen xogo libre, xogo non dirixido, xogo na natureza, pero a maioría dos nosos nenos e nenas pasan as tardes en actividades dirixidas que eu entendo que é unha medida de conciliación, evidentemente. Pero, bueno, respétanse aí ese dereito en concreto, o dereito ao tempo libre, ao tempo de xogo, pois, baixo o noso punto de vista, non. Claro, van dunha cousa a outra, non? Teñen un horario super exixente, saen dunha actividade e xa van a outra, despois chegan, teñen que facer deberes, claro, é todo, a verdade, bastante irrespetuoso para eses ritmos que necesitan os nosos nenos e as nosas nenas. Claro, e como sería a escola ideal para vos? Que cambiaría desde a escola que hai actualmente para que fose mellor para os nenos? Pois mira, baixo o noso punto de vista, faltan profesionais nas escolas, e non só nos referimos a mestres e a mestras. Faltan profesionais que atendan a outras, por exemplo, a dificultades, non, de aprendizaxe que se dan a posteriori, porque antes non se traballaron cuestións previas do desenvolvemento, do neurodesenvolvemento dos nenos e nenas. Entón, eses profesionais, digamos, que deberían estar nas escolas xa, deberíamos tamén informar as familias destes conceptos clave que son moi importantes para o desenvolvemento, o neurodesenvolvemento das criaturas, e que así poidamos ir todos na mesma dirección, non? Dende esta información, dende este acompañamento por varios especialistas, eu creo que sería o ideal. E cambiar tamén, por suposto, a metodoloxía das escolas, non? Unha metodoloxía que xa se está facendo, de feito, as orixes de Mudare veñen de aí, pasa por un cambio pedagóxico que acompañe os nenos e nenas de outro xeito, non? Que eles sexan activos, que sexan, digamos, os que van construindo o seu coñecemento e, por suposto, o mestre e a mestra acompaña, sí, pero acompaña desde un xeito no que eles van primeiro e nós imos despois a dicirlle, mira, podes ampliar un pouquinho isto por aquí, ou, sí, facer como unha puntualización, pero son eles os que descobren, e tamén basearnos, quizáis, nos centros de interese, porque hai unha parte do noso traballo que non só esa labor académica,
senón acompañar o desenvolvemento da personalidade de cada neno e nena. Agora é moi reduccionista o que se fai nese senso nas escolas, non? Porque para iso debería haber tantos currículos como nenos e nenas, e non é así. Entón, pois, cales son os intereses, cales son os puntos fortes desta criatura, non? Pois nós temos que saber ver iso, observalo e, por suposto, motivar os nenos e nenas cara aí, sacar os seus puntos fortes. Creo que para min é a máxima que podemos chegar. Comentábasme das orixes de Mudare, podemos falar un poquinho de como naceu, porque naceu en Cambados, comentábasme. Sí. Naceu aquí peratiño, bueno, moi agradecidas, desde logo, á primeira directiva de Mudare, a Cristina Méndez, a Roberto Maquieira, Víctor Monse, Ledi, un grupo de mestres e mestras da escola pública, pois, alá polo curso 17-18, comezaron a reunirse, eles compartían de forma totalmente altruista os seus coñecementos, porque eran persoas moi involucradas, que invertiron moito en formación, e o que fixeron foi, os xoves, todos os xoves, daban formación a quen quixese vir, basicamente, a quen quixese vir, a escoitalos en temas, sobre todo, de neurodesenvolvemento, que para nós é un piar fundamental, neurodesenvolvemento, motricidade, tamén en matemáticas activas e manipulativas. Viña xente, pois, dende Coruña, imagínate, viña xente de prácticamente toda Galicia. Posteriormente, foi cando xa, digamos, o fixeron oficial, e crearon a asociación, crearon Mudare, bueno, aquí a Cambados eu lembro, porque eu tamén gocei desas formacións, despois xa eran un pouquinho máis grandes, lembro centos de persoas aquí no colexio de Castrelo, os sábados, vindo a formarnos sobre todo en matemáticas con un referente nacional que é Josep Calís, que é un mestre catalán que, bueno, desenvolveu unha metodoloxía manipulativa a través das matemáticas, e tamén coa neurocientífica María Jesús López Juez, que é un referente para nós tamén, estamos moi agradecidas por todo o que colabora connosco, e viñamos aí a formarnos en cuestións básicas que para nós non se abordan nin na facultade, nin despois, posteriormente, se nos dá moita formación, ou formación de calidade neste eido. E aí seguimos, con esa turra. E despois fostes vos expandindo, ahora decíasme que tes a sedes que está en Ames. Sí. En Cambados, que se sigue facendo? Que se sigue habendo grupos de traballo, distribuídos por distintas partes? Sí, hai grupos de traballo por a verdade, varias vilas galegas. O único que perdemos foi Vigo, moi ao noso pesar, pero sí, temos en Cambados, temos en Coruña varios, temos en Santiago tamén é onde máis temos agora mesmo, temos en Ourense, este ano abrimos Ourense, sí, e traballamos en diferentes formacións de diferentes temáticas, un pouquiño na liña dos orixes de Mudare, que son neurodesenvolvemento, motricidade, matemáticas manipulativas, educación emocional, un pouquiño son estes. Claro, educación emocional que me comentabas agora, eso tamén opinades que ten que darse na escola? Porque antes decías, bueno, hai cousas que se dan na casa, hai cousas que teñen que vir da casa, hai cousas que se dan na escola. A educación emocional tamén se dá na escola? Sí, bueno. A ver, a educación emocional, para min, para nós, e para min, porque eu estou especializada en educación emocional e benestar, entón, sí que é certo que é un dos maiores piares, porque cando un neno ou unha nena emocionalmente non está preparado para aprender, é que non vai aprender. Entón, ese acompañamento que te falaba antes desa personalidade que nese momento está, como decimos en educación emocional, secuestrado por unha emoción, que é dicir, o seu cerebro emocional está aí, digamos, con toda a atención concentrada, é o córtex prefrontal, que é onde razoamos, onde está o Homo sapiens, desconéctase cando hai unha emoción moi intensa. Entón, evidentemente, ti non vas conseguir que un neno ou unha nena razoe ou aprenda algo se nese momento hai unha emoción que o ten aí tan concentrado, non? É incapaz, é imposible. Nin el nin ninguén, nos adultos tampouco. Nos adultos tampouco. Tamén lles enseñades aos pais, entendo, a xestionar isto? Sí, por suposto. Nos damos, bueno, nas formacións que damos tamén se aborda isto,
sí, para nós é un piar tamén, a educación emocional, por esa parte humana que ten, non? Ao final, se lles ensinamos como calmarse, se lles ensinamos como resolver un conflito de forma positiva, se lles ensinamos a ser empáticos, pois estamos recuperando toda esa parte humana. E non só a eles entre eles, senón, por suposto, somos modelos emocionais para os nenos e para as nenas. Entón, nós somos os primeiros que temos que ser un modelo de empatía, temos que ser un modelo de regulación emocional, temos que... Claro, eles aprendennos todo o tempo. Non é que aprendan con nós, é que aprendennos a nós. É clave, sí. Escoitamos moitas veces falar a mestres e a mestras que están moi saturados, é un traballo moi complicado estar con tantos nenos tantas horas ao día, e, bueno, adoitamos escoitar que os nenos que se portan cada vez peor, que teñen menos capacidade de atención, menos capacidade de comprensión. Tamén notades isto vos, ou a que credes que se debe? Sí, notámolo, e é certo que cada vez é máis difícil ser mestre ou mestra. Bueno, a nosa figura creo que non está moi ben vista, por desgracia. Realmente é difícil, cada vez é máis difícil ser mestre nesta sociedade tan rápida que iso, que non respeta os ritmos da infancia. Eu creo que non hai nenos malos, non hai nenos conflictivos, non hai nenos, pois iso, como se dicía antes, maleducados ou hiperativos, ou, bueno, de hiperativos vamos a deixar aí, non nos vamos a abrir ese melón, pero é difícil ser neno ou nena hoxe en día, cando os teus pais están tan estresados, cando todo hai que facer a carreira, cando, claro, eses dereitos que ti tes, pois, polo que sexa, non? Pois, pola conciliación, basicamente, non se están respetando, pois é moi difícil ser neno ou nena. Non é que eles sexan malos, é que están, pois, desregulados tamén, non? E chegan da casa así. E se un adulto moitas veces precisa dunha pantalla para regularse, é porque realmente o nivel de ansiedade dese adulto é moi elevado. Entón, nós cara onde lle ensinamos aos nenos que poden ir? Pois cara a natureza, algo tan sinxelo que estáse perdendo esa esencia, non? Pois a mellor menos actividades é unha tarde na natureza coa familia, non? Que regula tanto os adultos como os nenos. E hai millóns de estudos que demostran iso. Os baños de bosque, falábamos no noso último programa de radio, no último podcast, están, claro, son o último grito para os nenos e nenas diverxentes, neurodiverxentes, para autismo, para todo isto. É moitísima evidencia científica. E non só para neurodiverxentes, para neurotípicos tamén. Entón, aproveitémonos todo de algo tan accesible aquí en Galicia, somos os privilexiados. Sí, desde logo, para nós é importante. Sentido común, ao final. Tamén vos escoitamos moito queixarvos ás veces da burocracia, que é un traballo que ten cada vez máis tema de papeleos, de burocracia, de cumplimentar cousas, non sei se perdedes moito tempo neso e non o podedes dedicar tanto aos nenos. Sí, sen dúbida, sí, claro. A ver, para nós que temos vocación, realmente o que nos gusta é pois estar con eles e con elas e deseñar as secuencias que imos a traballar con eles, non? Deseñar o traballo que imos a propoñer. Iso é bonito, iso é no que realmente eu creo que deberíamos invertir máis tempo e debatir tamén sobre iso. E moitas veces o debate non chega porque nos perdemos nos papéis, non? Empeñan en elaborar programacións, elaborar memorias. Sí, eu entendo que, bueno, pois ten que existir algo por escrito, por suposto. Tamén o currículo está vivo, é o que dicía antes, o mellor, pois, sí, haber uns mínimos comuns, pero despois que cada neno ou nena pois teña unha marxe na que se poida abrir, non? Dentro dese currículo. E nós tamén, que, sí, deseñamos isto, ollo, que sí que son abertas as programacións, ata certo punto. Pero nós, claro, deseñamos isto ao principio de curso, ao mellor deseñas algo con un grupo que non coñeces, porque colle lo novo, ese grupo en setembro, e diste, é que agora que os coñezo algo que lles motivan, non sei, imagínate, que son superfans das aves, pois vou tirar por aquí, porque a través das aves tamén podo traballar moitísimas cousas das outras áreas troncais. E tedes liberdade para facer eso dentro? Temos certa liberdade. Quizáis se pode aspirar a ter máis, por suposto. En base a iso, o grupo de nenos que tes e o individual tamén, non? Para min a clave sería iso, fálase de deseño universal de aprendizaxe,
Pero, bueno, baixo o noso punto de vista, é un pouco unha etiqueta que queda moi ben, pero na realidade é difícil de facer, sí, de momento. E a nivel de socios, como se pode un asociar a Mudare? Se hai unha cuota, como se pode participar? Sí, hai unha cuota anual de 36 euros, e sí que é certo que está o formulario colgado na nosa páxina web, se non lembro mal, e simplemente cubrindo o formulario e abonando a cuota, pois esos serían socios. E os talleres cada canto se fan? Que periodicidade ten? Pois mira, temos como dous traballos diferentes. Dentro dos grupos de traballo que estamos dentro de seminarios da Consellería, digamos que nos reunimos mestras e mestres coa mesma inquedanza a nivel formativo, en temáticas as que comentei antes, e eses xa se organizan a comezos de curso. Entón, despois nos organizamos un pouquiño en base das axendas desas persoas que estamos nese grupo, pois cando imos a recibir a docencia e cando facemos o debate. Porque, ao mellor, claro, das a casualidade de que ti estás nun centro no que a ninguén máis lle importa o neurodesenvolvemento. Non lles chama a atención e non queren formarse niso. Vale, pois o que conseguimos é formarnos persoas de diferentes centros para que así podamos crear un grupo de traballo común. Entón, iso está moi ben. Por outra parte, nos organizamos, si que xa, a máis abertos para familias e para profes, ao longo de todo o curso, un pouquiño en base, bueno, a como están a xente que traemos, porque traemos persoas de fora, María Jesús López Juez, que che comentaba antes, a nosa neurocientífica de cabeceira, que está en Madrid, na clínica Neocortes, e só vir tamén unha vez ao curso. Pois depende un pouquiño das datas que lle vayan ben a ela, pero sí que é certo que unha vez ao curso traémola, ou un experto en mates manipulativas traemos tamén, que é moi interesante, que veñen as familias a aprender esas matemáticas que, por desgraza, nós non empregamos para nada nunca. Entonces, claro, eu fuxín das matemáticas, tan pronto pude, en cuarto de ESO xa as deixei, porque non as entendía realmente, porque non entendía a base. E agora que me formei, disfruto un montón ensinando mates cos meus nenos e nenas deste xeito, é a súa asignatura favorita, a de todos e de todas. Non me digas, iba a preguntar que se lle sigue atragantando porque son como a ti. Eu tamén fuxín das matemáticas porque xa non era que non as entenderas, era sufrir, era sufrimento, que eu pensaba tamén sendo nena, pero como podo vir ao cole a sufrir, non? Bueno, alegrame saber se agora os chavales que o poden pasar un pouco mellor, pois... Sí, pásanos moi ben, divírtense un montón, porque ao final é iso, xogar coas regletas, que son unhas peciñas de madeira, teñen un potencial brutal, ese material, e realmente chegan a concluir leis matemáticas que a min non deixan de abraiarme, porque é maravilloso, non? As conclusións que eles chegan, todo o coñecemento que construen a través de iso, de tocalas, de manipulalas. Sí, é moi gratificante velos aprender deste xeito, que os motive tantísimo. Claro. Tedes cifras de cantos seredes, máis ou menos, cantos socios teredes ou canta xente? Socios moi pouquiños, é verdade, porque abrimos aínda a captación de socios agora este curso. Creo que andamos polos 20, bueno, todas as asociacións comezaron por 20 socios, non? Claro. E así, sí que é verdade que temos moitos non socios oficiais que son moi fiéis ás nosas formacións e aos nosos grupos de traballo, e para nós é un placer, non? É unha honra que a xente se interese, manter un pouquiño o legado que comezou aquí, nesta terra con esta xente, pois mantelo e ver que sí que sigue habendo interés. Comentaches antes algo das pantallas e quería recuperar un momentiño, porque claro, que facer cos nenos que xa nacen cas pantallas e que na escola moitas veces necesitan de pantallas para traballar, pero despois estamos dicindo, non, hai que quitalos das pantallas, pero necesitan as pantallas. Como se equilibra eso, non? Bueno, aí está, podes equilibrar. Realmente, eu estou vendo, bueno, nós estamos vendo en xeral, eu creo que a maioría dos docentes estamos vendo moitas dificultades de aprendizaxe, e por iso nós insistimos tanto no neurodesenvolvemento, en formarnos no neurodesenvolvemento, porque, como di María Jesús López Juez, esta nosa neurocientífica, estamos medicalizando as dificultades de aprendizaxe. Hai moitas cousas que nós poderíamos, digamos, derivar a un profesional ou aconsellar ir a un profesional concreto antes de derivar a saúde mental, que se está facendo moito. E ao mellor son dificultades na visión.
non na vista, na visión, que a visión está aquí, Na non é aquí. interpretación do que se ve, non? Exacto. Entón, para nós, por exemplo, iso é clave, nós non estamos diseñados para traballar en distancia, para ver en distancias cortas, non? O ser humano, pois, leva moitos anos, non, de desenvolvemento no exterior, na natureza, como cazador, como recolector. Entón, claro, está, digamos, diseñado para distancias máis longas. E sí que é certo que para min agora é a clave, pasa por iso, porque as pantallas, a sobreexposición a pantallas, unha das consecuencias que ten é iso, moitísimas dificultades de visión, moitísimas dificultades de visión que logo, claro, a hora de escribir ou de ler, pois é un ollo que non está preparado para iso, non? E sí que é certo que, bueno, pois hai aí grandes profesionais, por iso o que che comentaba ao comezo, que de algún xeito teñen que estar na escola, aínda que non sexa de forma permanente, si, non sei, de forma temporal ou de forma intermitente ou facendo, pois, algunha clase de cribado, pero sí que deberían estar, porque noutras comunidades autónomas, somos 17 en España, en 10 comunidades autónomas xa están na seguridade social, xa están na sanidade pública. Estou falando de optometristas comportamentais, aquí non están aínda. Entón, sí que, bueno, somos varias entidades as que estamos loitando tamén por iso, non? A plataforma Loita, por exemplo, é unha das tamén concienciadas desta necesidade. Sí, por suposto, é inevitable que, bueno, pois é unha forma de relacionarnos, non? As tecnoloxías chegaron aí, eu creo que para quedarse, pero necesitamos, digamos, facer unha hixiene, non? Do seu emprego, porque unha sobreexposición pode ter consecuencias moi, digamos, que condicionen moito o desenvolvemento dun neno ou dunha nena. A semana pasada falábamos con Minxurga, non sei se a coñeces, é unha asociación que loita polos dereitos das persoas con discapacidade, e falábame de que nos colexios pois ainda falta moita adaptación curricular para nenos con diversidade, non? Como vedes vos? Adáptanse o suficiente os currículos e quizá os textos tamén para nenos que non os poden ler como os demais? Adáptanse, eu creo que é algo o que che falaba antes, que depende de quen che toque. Do profe ou da profe que che toque, do nivel de implicación que teña ese mestre ou esa mestra. Si falas dun deseño universal de aprendizaxe, que todo ten que ser accesible a todos os nenos e nenas, a todo o alumnado, e na práctica a inclusión pode ser real, por suposto, pode ser real, se hai os suficientes recursos. E teñen que ser moitos, empezando polas ratios, porque hoxe en día estes nenos que chegan con desregulados ou que chegan con estas dificultades porque pola súa realidade non tiveron tempo de estar fora e teñen iso, un desenvolvemento motórico moi pobre ou a nivel visual, claro, hai que traballar con eles. Se tes 25 nenos en aula, é imposible chegar a todos, é imposible. Entón, claro, para nós a medida de atención á diversidade máis importante pasa por reducir as ratios e desde logo despois dar máis formación, eu creo que específica, non? Ao final, se ti tes ese ano un neno con un síndrome de Willis, formarte en concreto niso, ter unhas bases de neurodesenvolvemento, para nós é clave, que non están, de desenvolvemento psicomotor, que nós tamén loitamos por iso, que estean nas facultades, xa. Nós e outras carreiras, os fisioterapeutas tamén están loitando porque se fala de reflexos primitivos no seu grau e non o conseguiron de momento aínda, non somos nosos únicos. Claro, hai cousas que na carreira seguides sen aprender que despois vedes na realidade e non sabedes o mellor como abordalo, non? Depende do noso nivel de implicación. Nos, por exemplo, as 9 mestras que formamos agora a directiva de Mudare, somos mulleres con moita implicación, por eso estamos a Mudare, e que invertimos moito en formarnos. Pero, bueno, está ben invertir, pero tamén é como que necesitas un pouquiño ese respaldo, ese sostén de decir, veña, nós estamos aquí como entidade, a escola, e aposta por isto, e desde logo que todos e todas as mestras e mestres
teñen que chegar con isto ás aulas, para saber onde teñen que mirar. Claro. Esa é a clave, non? Para poder despois acompañar tanto a familia como ao pequeno ou a pequena, hai que saber onde tens que mirar. Das ratios que me decías, cal sería unha ratio boa, entón? Cal Ui, é algo moi subjetivo, non? Sí. Mira, para mí unha ratio boa, non sei se estarán de acordo ou irán a por min, pero eu diríache que cos nenos e nenas que vemos hoxe en día, 10, 12 nenos, sí, para poder acompañálos ben, para poder traballar ca súa autoestima, para poder traballar, pois, iso, ensalzar os seus puntos fortes e tirar polos seus puntos débiles para facer un acompañamento ca familia e co resto dos profesionais do centro. Para mí sería o número ideal, sí, sí. Non sei se será moi factible chegar a eso. Bueno, estamos no camiño, a verdade é que estás apostando por reducir as ratios, tamén é certo que cada vez hai menos nenos e nenas, esa é unha realidade. Entón, pois, bueno, non me parece tan louco poder chegar a iso. Bueno, pois esperemos que sí, que se chegue a conseguir todo isto, sobre todo para eles, que son o futuro despois, entonces, pois, que vayan medrando o mellor posible, non? Sí. Pois moitísimas gracias por vir ata aquí, Susana. Un placer, María, de verdade. Gracias. Gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.